O Homo ergaster. E o Homo ergaster expándese dende a África tropical. Dependendo das glaciacións que fan baixar o nivel dos mares e dos calentamentos que os fan subir de novo, van poboando todo o territorio accesible. O seu desexo por aventurarse a descubrir novos territorios podería ser derivado do espírito de conquista que Homo habilis lles deixou. Os aspectos morfolóxicos son os seguintes. O Homo ergaster é máis alto e máis esvelto. Consome menos enerxía ao andar que o seu antecesor. O seu cerebro ten un volume de 850 centímetros cúbicos. O seu cráneo é menos robusto con toros supraorbitales menos acusados. A súa constitución física é bastante parecida ao do Homo actual, en estatura, robustez, forza, etc. Entende que a supervivencia da especie depende de todos, está disposto a axudar a tribo en todo o posible, o que fará uns fortes lazos afectivos. O Homo ergaster pode ser o primeiro mínimo con capacidade de lenguaxe articulado e puido establecer relacións sociais complexas. Supónse que son os primeiros ancestros da humanidade cuxa esclerótica blanca é xa moi notoria facendo contraste coas pupilas. Considérase que non están capacitados como para ter unha imaginación que lles fixera proxectar pensamentos ao futuro de largo plazo. O promedio de vida dos Homo ergaster era alrededor duns 20 anos de idade. O Homo ergaster xa non acepta a morte dun compañeiro, a pesar dos perigos da viaxe. Sinte a dor da morte. Non pode sacar da cabeza a ese ser humano que xa non está con el e non o entende. Comeza a darse conta do paso do tempo e quizá isto faille reflexionar sobre a morte e os seus compañeiros tamén sinten a dor xa que se dan conta da fragilidade da vida. Para sobrevivir aos novos ecosistemas non poden vivir a base de froitos, xa que non os hai durante todo o ano. Así que estes homínidos teñen que convertirse en cazadores. Así nace Homo erectus. Os seus primeiros restos foron encontrados en 1975 en Kobe Fora, Kenia, cunha actividade de 1,75 millóns de anos. Logo, en 1984, descubriuse en Nariokotome, cerca do lago Turkana, Kenia, o esqueleto completo dun neno duns 11 anos, 1,60 metros de estatura e cerebro de 880 centímetros cúbicos, cunha antigüedade de 1,6 millóns de anos. Coñécese como neno de Nariokotome.